3:24 da madrugada, imos cara a Ferrol, teño entre interrogacións, non sei a quen imos saudar. En Ferrol, boas noites. Hola, buenas noches. Con quen falo? Mire, es la primera vez que le llamo, aunque como soy muy nocturna y leo mucho, al mismo tiempo que leo, escucho la radio gallega. Con quen falo? Con quen falo Es la primeiro? primera vez que le he llamado, ¿eh? Con quen falo? Con Amalia. Amalia, moi ben. Cónteme Mire. logo, Amalia. Pues yo es para decirle una protesta. Pois proteste Y es logo. que, pues mire, todo hay que escucharlo, ¿verdad? Sí, por suposto, Lo que bueno y estamos lo para malo. escoitalo, sí. Mire, ahora pues estaba oyendo hace un rato cuando hablaron un conjunto que creo que eran los españoles. A Orquesta dos Españoles, sí. Sí, y a mí no me ha parecido correcto que usted les hable en gallego cuando ellos hablan castellano o español. No digo falta de educación porque es un poquito duro, pero sí que usted, si yo le estoy hablando en español, que usted me hable en el mismo idioma que es el de todos. Amalia. Porque el gallego es de Galicia. ¿Se Amalia. da cuenta? Amalia. Sí. Vostede sabe a que radio está chamando? Sí, pero oiga. A Radio Galega. A Radio Ay, Galega, pero o vehículo de comunicación, no, o vehículo no, de comunicación na Radio Galega é o galego. No, señor, Sí, porque usted tal. por educación No. tiene que hablar el idioma que hablo yo, porque yo vivo en Galicia, Non, pero no soy gallega. por educación O non, sea que, perdone un momento, Sí, acabe. o sea que yo, por escuchar la radio gallega, tengo que saber el gallego. No. Non ten por que no. sabelo, pero que a obrigación da No, xente que no, traballa no. na radio galega é falar o galego, No, era o que porque faltaba mire, aínda. Mire, yo he hablado, porque me lo han presentado a Feijóo alguna vez, Sí. y le he dicho que tiene que hablar gallego y castellano. A min o que fale ¿Eh? Feijóo Y a mí me tráenos en parece cuidado. que usted es una falta, ya le digo, me pareció un poco duro, pero ahora Digo, lo voy a digo, no, decir. digo. Falta de educación que yo le hable un idioma que es el español y usted me hable en gallego. Creo que esa emisora es gallega, pero no solo para Galicia, es porque la han escuchado personas, como hablaron hace poco unos argentinos o no sé, algo así, que no están en España. Y esa radio, entonces, ¿usted qué tiene? Tener una audiencia solo de gallegos muy limitada. Porque si es así, Déixame entonces explicarme los a que min no hablamos gallego Déixame no explicarme a min ponemos esa agora, Amalia. emisora. Déixame explicarme a min agora, Amalia. Sí, Déixame. sí. Vale, agora Sí, é o meu quenda, a miña quenda. O obxectivo da Radio Televisión de Galicia, Radio e Televisión Pública na súa fundación, Sí, pagada por todos. Pagada por Pagada por todos, todos, pagada eh? por todos. Quéreme deixar rematar, por favor, que o deixen a vostede? Sí. Déixeme. Nos seus obxectivos e nos seus estatutos de fundación, un dos puntos principais sobre os que se basa a súa creación é a de empregar o galego como vehículo de comunicación para a difusión da cultura galega. Entón, para falar noutros idiomas están o resto das emisoras que existen en España. Pois moi bien. A Radio Galega e a Televisión Pública Galega teñen como vehículo de comunicación o galego. Sí. Os oíntes poden falar na lingua que lle preste, que non obrigamos ao ointe a falar en No, ningún idioma. por supuesto que no. O ointe que fale no Era lo idioma que queira. faltaba. Pero os redactores e locutores Sí. da televisión e a radio pública, mentres están diante do micro, fora do micro cada un que fale o idioma que lle preste, diante do micro, o seu vehículo de comunicación é o galego. Iso por un lado, porque ademais está nos estatutos, non, na lei de creación da Compañía de Radio Televisión de Galicia. Iso por un lado. Sí. Polo outro lado, punto dous. Vostede dime, Habla por usted como exemplo, un libro abierto. Vostede, home, procura, teño o libro aquí aberto enriba da mesa. Iso por un lado, porque eu argumento as cousas, non as digo por dicir. Entón, vostede outro dos argumentos que tiña era que lle parece de mala educación que se Non me parece correcto. Bueno, non lle parece correcto, como queira dicir, que Sí, para ser menos dura. Se... No, pero pode dicir que lle parece de mala educación, que aceptámoslo Pois tamén. perfectamente. Tamén. Se vostede me fala en castelán, lle parece de mala educación ou pouco correcto que eu lle conteste en galego, non? Completamente. E ora podo dicirlle ao revés. A min pódeme parecer mal que eu lle fale galego e vostede me responda en castelán. Mire, la que he llamado soy yo. Ay. Soy la primera. Por lo tanto, usted tiene que hacer lo que yo he hablado primero, que yo llamé a usted hablando gallego y usted me tiene que corresponder. Y si no, pues mire, pues tendrá menos audiencia, porque yo francamente le digo que lo veo una falta, que dentro de poco seremos como Cataluña, ¿eh? Y nos imponen el gallego. Y yo no soy de izquierdas, por supuesto, soy española y me gusta hablar el español y que me contesten en español. cuando yo lo hablo. Por lo tanto, una emisora que estamos pagando pública todos, en galego, de estatuto, tienen que corresponder a los que hablar, a los que hablamos gallego, gallego, y los que hablan en castellano, castellano. Amalia, y usted non me convence. Ten vostede, ten, no me no, pero non trato de convencelo, que trata de dicirlle cal é a realidade. No, decirme los estatutos. ¿Y por qué los estatutos? Es que vamos aquí claro. a hacer No, no, os estatutos non, vaya vostede como los catalanes. Eu dígolle que vaya vostede de poco prohibido hablar gallego. Vaya vostede, se quere. Pues aquí cuando viene Núñez Feijóo, sabe que en Ferrol hablamos castellano. Ah, bueno, falaralle vostede, no, outra xente falaralle inglés, outra xente no, falaralle galego, e cada un é libre de falar o idioma que lle dé a gana. Cofre donde vino a hablar, sabe que la gente que va somos personas que muchos no sabemos gallego, no lo hemos estudiado y no tenemos interés. Y él habló en castellano Pois y en moi mal gallego. pola súa parte, Amalia. Oiga, Porque aprender idiomas calquera que sexa enriquece a un, mire, é cultura. Sei el francés y sé el inglés, pero el gallego no me interesa. Pois debería aprendelo, que non lle viña mal un pouco de riqueza. Así podía escoitar a radio galega. Perdone un momento, pero si usted se está pasando, ¿eh? No, non, estou dicindo a realidade. Creí que era máis correcto. Estalle dicindo no, a realidade. Yo le he dado mi opinión. E eu estoulle dando a miña. Unas razones que no me convencen. Y se acabó. Vostede o que está nada máis que hablar. Vostede o que está chamando a Radio Pública Galega, pagada por todos, non só pola xente que fala castelán, pola que fala galego, pola que fala turco, pola Mire, que fala pois siga inglés. hablando gallego que Por suposto que o farei. É que a xente fala o que lle dé a gaña. E escribiré unha carta a la Xunta, eh? Ah, pode escribirlle á Xunta, a Rajoy se prefire ou incluso á Unión Europea. No. Conozco a Feijóo y le hablaré a Feijóo. Pois chámalle da miña parte, dígalle, chámalle de parte de Alberto Freire que na Radio Pública No. Galega no, fálame en galego en vez de en castelán. No me molesten dar su nombre, Ah, mire, pois, porque pero lo veo, dígallo, dígallo. Lo veo francamente un pouco No es, desde luego, con mucha educación la que usted me está tratando. Dígallo, no, Soy una señora que le he hablado con educación y le digo que oigo la gallega a pesar de que no entiendo muy bien el gallego. Pois así aprendo. No, eu estou argumentando, Amalia, estou argumentando as cousas. Hai que saber tratar a las personas con máis delicadeza, eh? No, eu Como primeiro trateina con educación que non lle faltei ao respeto. Iso é o primeiro punto. Bueno. Iso é o primeiro punto. O segundo punto, máis de delicadeza. Non, Amalia, non lle vou seguir o rollo. Que quere que lle faga pelota e me paso ao castelán? Non o vou pasar porque entre as miñas obrigas do meu contrato de traballo está falar en galego. E aínda que non estuvera como obriga, vouno falar porque é unha liberdade. Bueno, pues sigan así. Claro que seguiremos, e por moitos anos. Eu tampouco lo oiré a usted. Buenas noches. Nin falta que nos fai, se esa é a súa idea. Se vostede exclúa a xente polo idioma que fale, é o peor para vostede. Non hai que excluir, hai que unir. Marchou Amalia. Vostede fala de educación despois. Gústame. Que quede claro, punto un, que falamos galego porque nos peta. E segundo, ademais, porque só faltaría que na radio e televisión pública galega o vehículo de comunicación fora outro. E punto tres, falamos un idioma que é cooficial. Galego e castelán. O oínte que fale o que lle dé a gaña. E nós falamos galego porque sí. Punto e acabouse.